Hola, eu son Carmen. Eu son Luisa. Estes son nosos axudantes, Sabela e Xoel. E vamos a facer unha canción que fixemos nos das dúas deste libriño, que foi dedicado de María Victoria Moreno, estas letras galegas. Unha granxa de galiñas vivía o galo Pío con un pico moi moi grande. Ele era moi presumido, ele era moi presumido. Ala la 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 la, ala la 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 la, ala la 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 la. El mandaba solas galiñas, como se fose o rei do mundo. Cría xo máis importante, non foi nunca vagabundo, non foi nunca vagabundo. Ala la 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 la. As galiñas facían cocó, os pipiños facían pipí, e nos formamos esta canción. Xa é un catavento, xa é un catavento.